Os percebeiros de Aguiño volveron á faena logo do paso dunha Semana Santa que non notaron nos prezos. Malia a demanda de peixe e marisco nestas datas, ante alta afluencia de turistas a Barbanza, os prezos do marisco non repuntaron por igual nas lonxas, tal e como aconteceu coa navalla, que subía 2 euros por kilo. No caso do percebe, o prezo mantivos en niveis de días anteriores. En Semana Santa, ahora, máis ben a Semana Santa, pois non é que valera moito percebe, pero máis ou menos a calidad que era mantúvose non sendo o último día. Estuvose mantendo un precio sobre 40 e pico, 50 euros o máis caro, e despois máis ou menos quedou sobre 10, 12 euros ou así. O tope está se collendo, o que pasa que, bueno, houve uns días que non foi tan bom mar, entón non era tan bo percebe como para valer máis, pero de todos modos, para as fechas que foron, para o que se dixo, se houve na prensa e nos medios de que había tanto turismo, estaba todo pechado de hoteles e todo, aquí non houve esa demanda de produto que nos esperábamos. Esta tarde os percebeiros chegaban a lonxa co produto agardando que os prezos se vayan mantendo e o verán se presente mellor cun repunte do prezo nas posas. Non sabemos aínda ben o que será a campaña, a ver, na percebe onde estamos traballando agora non é un percebe de moita calidade, pero bueno, todo axuda cos precios, tampouco son moi bons, por iso que non podemos presumir de moi boa campaña o que a nivel percebe. A nivel ouriz foi moi boa campaña este ano, despois agora, cando abramos ahora aquí a norte, pois veremos según estean as pedras. Non houve moita chuvia, non houve tampouco moi mal tempo, entón se augura un pouquinho de pouca calidad no percebe, pero bueno, eso veremoslo despois de que empecemos a saltar a ver pedra por pedra. Estes días traballan na zona de Espiñeirido, onde se manterán arredor de 15 días máis para logo abrir a zona norte en Couso.